Nesta sétima edición son 3 os seminarios propostos pola Universidade de Santiago para desenvolver na Pobra no marco do programa Camiños de Coñecemento e Experiencia. Un programa que potencia as disciplinas científicas, históricas, artísticas, entre outras, non? Esta é a sétima convocatoria de Camiños de Coñecemento. Vai poñer o foco na historia, na fitoterapia, na musicoloxía, a cargo de persoal que está, vencellado a este proxecto, non? Coa metodoloxía teórico-práctica como se ven facendo todos estes anos. O primeiro dos seminarios, consistente nunha aproximación á historia da música galega, comezará o 5 de marzo a cargo de María González Blanco e terá continuidade o día 7 cun obradoiro sobre instrumentos de percusión. O 8 e 11 de marzo, Pilar Ribeiro abordará a aplicación e usos das plantas medicinais en 2 sesións, teórico e práctica, mentres que o seminario sobre o sistema escolar na Galicia rural pechará o ciclo os días 13 e 14 de marzo. Este seminario está impartido polo profesor doutor da Facultade de Humanidades da Universidade da Coruña, don José Manuel Vázquez Lijó. Falarános un pouco do sistema escolar que había na Galicia rural, tratando diversos aspectos como poden ser o problema que había do analfabetismo, o perfil socioprofesional que tiñan os mestres daquela, o estado material que contiñan as escolas, as obras de filantropía que había en materias educativas. E xa para rematar, o día 14, faremos unha visita guiada ao Museo Pedagóxico de Galicia, ao MUPEGA. A matrícula é de balde, pode realizarse na Casa da Cultura da Pobra. Os seminarios están dirixidos a maiores de 50 anos que desexen ampliar a súa formación en distintas áreas culturais. As sesións teóricas impartiránse en horario de tarde no auditorio do Museo Valle Inclán.